Moi boas, Caraván. Antes de nada, felicidades polo regreso. Xa estás xogando os seus primeiros minutos despois de varios meses por unha lesión. Como te atopas tras esta larga lesión? Pois mira, estou por unha parte ilusionado, contento, con ganas de volver a xogar ao equipo. Ao final foron meses, nos que, recuperación física algo lenta, unha lesión que, dou o seu traballiño e ao final sempre queres axudar e velo desde afora non é o mismo que poder, estar no campo con eles, así que moi contento de poder, xa puiden xogar meus primeiros minutos outro día e con ganas de poder xogar e aportar un pouco de axuda aos compañeros este domingo. Como te sentiches cos teus primeiros minutos? Sensacións tras a lesión? A nivel físico, como te atopas? A ver, ao final son meses nos que non puiden, debido a esa lesión, ter moito contacto co balón. Si que a nivel físico, si que me coidei un pouco máis, pero, si que te atopas un pouco esas primeiras semanas tras a volta un pouco patoso co balón, pero, creo que o que me fai falta é competir e creo que podo volver rápido ao meu mellor nivel. Partido de moita intensidade este fin de semana, o que vos espera en Barbadás, un encontro que o ano pasado foi xusto o último de Liga e onde se perdeu. Que diferencias notas de este equipo do ano pasado para poder obter un resultado positivo? Pois mira, unha das diferencias que noto é a boa racha que levamos un nivel espectacular esta temporada, levamos unha boa racha de puntos e sí que sabemos que é un campo que nos vai dar moito traballo. Sempre é un equipo duro e además cando xogas fora da casa sempre se fai un poquinho máis complicado, pero penso que se facemos as 4 cousas que nos di o entrenador e se as facemos ben, creo que podemos sacar bo resultado. Además, fora da casa estamos sacando bons resultados, temos moitas victorias, estamos empezando a sumar tamén na casa, o sea que creo que unha das diferencias é iso. Tamén sumaría o grupo que temos, un grupo que está, xa estaba unido desde o primeiro momento e seguimos igual. Tras a lesión sí que podes vivir algo positivo, porque ao final eu creo que hai que mirar o lado positivo das cousas, é que podeches observar como é a afición desde fora do campo, como está animando este ano. Ti eres un dos capitáns, levas moitos partidos ás túas costas neste clube. Como ves a reacción que están tendo desde fora do campo? Desde dentro os xogadores, ti como xogador xa sabes como é, pero desde fora estes meses que estuveches lesionado, como viviches? A ver, sí que é moi distinto o que se pode apreciar desde o campo a cando estás fora. Estes meses sí que, como dís, que me tocou vivilo. Creo que a afición está, se che digo, sinceramente, 7 anos que levo do mellor que levo vivido. Mira que xa desde o campo últimamente se notaba ese apoio. Agora vexo, ou puiden ver desde a grada, como toda a xente está con nós. Sí que é verdad que parece que todo o pueblo se une a nós e sí que fai que o campo parezca outro, verdad? Ti notas que moita importancia de esos minutos finales onde hai que tirar para diante tamén axuda moito a afición? Sí, así como, non sei como dicirche, outros anos sí que, pero creo que se debe máis a como están salindo os resultados. Obviamente, cando as cousas van ben, sí que é verdad que, sempre se apoia un poquinho máis, pero creo que, tal e como están salindo as cousas este ano, están salindo por tanto resultados, tanto afición, como están levando a directiva ao club. Creo que todos os eventos que se están facendo para axudar, creo que todo está unido para que as cousas salgan ben e creo que eso se reflexa no campo ao final. Quero que me fales un pouquiño e que te molles. Isto é xa a final de temporada. Como crees, visto xa todos os partidos e que xa tes moito fútbol xa mirado polos teus ollos, como ves que vai quedar a clasificación? Así como se fora unha quiniela. Pois sí que me posen, pero a ver, creo que hai equipos que están para estar aí arriba polos resultados que levamos visto hasta ahora. Hai equipos que están, non sei, xa sea por detalles, por suerte, porque se lles dá ben eses partidos, que están ganando pola mínima, están arriba. Caso de Villalbés, Ourense, al final sí que é verdad que hai unha liga que está moi
moi igualada en canto a resultados. Estánse dando resultados pola mínima, e a calquera lle está costando ganar calquer partido. O sea, non hai nin moi bons nin moi malos. Me refiro, está todo moi equilibrado, e creo que iso fai que sea tamén unha liga moi bonita. Ao final, si que hai equipos arriba, pois que xa serán xa sea por presupuesto ou por xogadores que están arriba, Ourense, Vilalbés, Arosa. Bueno, e nós ao final estamos aí, que sempre fomos un equipo que sempre quixo e sempre estuvo aí fixemos ese playoff, e sempre andamos aí arriba abaixo, nunca quedamos en postos que nos fagan sufrir, pero sí que penso que este ano, por todo o que che dixen que se está dando, creo que é unha bonita ocasión para poder estar mínimo nós en playoff. E despois, obviamente, sempre decimos aí atrás esos, deixamos 2 puntos aí, pero eso van facer todos os equipos. Todos os equipos se van deixar decir, se houbera ganado aquel partido, hubiéramos empatado en vez de perder, pero eso ao final é fútbol e non sempre gana o mellor. Moitas gracias. Gracias a ti.